Bos días a todos e a todas, benvidos. Estamos aquí unha vez máis Jun Project. Estamos con Mateo, Hola. Tito Buenas. e eu que son Raúl. E hoxe vamos a falar sobre o Erasmus Plus, o voluntariado europeo e o Corpo Europeo de Solidariedade. E ademais estamos vencellados a outros proxectos como son Youth Power en Leset e a Asociación en Galicia. Vamos a falar un pouco sobre estes temas. Sí, bueno, pues la idea sería comentar un poco lo que nos pareció, hablar un poco de las oportunidades que ofrecen estos programas y también resolver las dudas o miedos que puede tener la gente joven. Facelo dunha maneira natural, como unha conversa entre compañeiros, porque ao final son temas que nos poden afectar directamente nun futuro. Primeiro vamos a falar sobre as primeiras impresións sobre a charla, Raúl. Bueno, a mí sinceramente sorprendeume bastante todo o que se pode facer. Pensaba que Erasmus Plus só era para estudiar e ir a outro país como unha especie de viaxe, pero vin que son intercambios, voluntariados, cursos. Bueno, a mí la verdad me pasó igual. Lo del Cuerpo Europeo de Solidaridad no sabía ni lo que era. Tampoco sabía que se podía colaborar en proyectos en otros países y que muchas veces cubrían gastos. Eu tiña unha idea de que eran oportunidades moi difíciles de conseguir ou só para xente que non tiña moitos recursos, pero na charla explicaron que hai bastante apoio económico nestes temas e, bueno, eso está ben. Si, a min chamou a atención tamén que había moitos países que non sabía que estaban vencellados a estes proxectos, ademais que hai opcións para todo tipo de persoas. Pues yo creo que hay mucha gente joven que no tiene ni idea de lo que es. Se escucha Erasmus, pero poco más. Totalmente. Ás veces pensamos que isto é só para universitarios cando realmente hai programas para moita máis xente. Vale, agora vamos continuar con viaxar e vivir unha experiencia internacional. Tito, por favor. A ver, yo creo que vivir una experiencia internacional puede cambiar mucho pues la forma de ver las cosas. Claro, sair da tua zona de confort. Tens que adoptarte a outro idioma, a outra cultura, outra maneira de vivir. Tamén aprendes cousas que nunha aula non che ensinan. Por exemplo, podes resolver problemas ti soa, comunicarte con xente distinta, gañar independencia. Bueno, tamén conoces a personas de outros países. A min o que máis me gustaría sería poder descubrir outros lugares e ao mesmo tempo facer algo útil. Eu creo que este tipo de experiencias fan madurar moito, aínda que ao principio dan medo, despois seguro que volves con máis confianza. Agora continuamos con as barreiras e os medos para participar. Raúl, por favor. E aínda así tamén hai bastantes medos, por exemplo o idioma. Yo creo que mucha gente piensa, ¿y si no me entienden? ¿Y si no soy capaz de hablar bien? Pero moitas veces é máis medo mental que outra cousa, porque ao final vas aprendendo sobre a marcha. Outro tema importante é o económico. Aínda que haxa axudas, hai persoas que igual non se sinten seguras económicamente para marchar. O también puede ser el miedo que tiene la gente de alejarse de las familias o de las amistades. Claro, imagina que tes un problema nun país estranxeiro e tes que resolvelo ti só ou pode dar bastante inseguridade. Eu penso que a sociedade ás veces non anima o suficiente a mocidade para vivir estas experiencias. Moitas veces escoítase máis o que é mellor quedar aquí. También hay gente que piensa que irse varios meses puede ser una pérdida de tiempo, pero realmente puedes aprender mucho. Ao final, o importante sería ter máis información e apoio, porque moita xente non participa simplemente por non saber por onde empezar. Agora, para Tito, vamos falar do voluntariado e solidariedade. Bueno, pues para mí el voluntariado es dedicar tiempo a ayudar a gente sin recibir nada a cambio. Eu penso que tamén é unha maneira de sentirte útil e aportar algo positivo. A diferenza entre facer turismo e participar nun proxecto social é enorme. No voluntariado realmente implicaste coa comunidade. Además, no solo gana la sociedad, sino que también gana la persona voluntaria. Claro, aprendes empatía, responsabilidade, comunicación, todo iso. E tamén valoras máis cousas da túa propia vida. Bueno, a mí me gustaría participar en proyectos relacionados con la infancia o con la inclusión social. Eu seguramente en algo relacionado coa educación ou actividades culturais. E eu en proxectos ambientais ou de apoio a persoas maiores.
Ahora vamos falar de oportunidades e igualdade de acceso. Raúl? Bueno, aínda que existan estas oportunidades, eu non creo que cheguen igual a toda a mocidade. Sí, hay personas que tienen más dificultades, ya sea por el idioma, por la economía o por la falta de información. Nos centros educativos moitas veces non se fala suficiente destes programas. E os servizos de información juvenil deberían ter máis visibilidade. También hay prejuicios, hay gente que que piensa que el Erasmus es solo fiesta o viajar. Cando realmente pode ser unha experiencia moi seria e enriquecedora a nivel persoal e profesional. Eu creo que habería que explicalo máis nas aulas e tamén nas redes sociais, porque é onde a xente pasa máis tempo. Bueno, pasamos ao punto 6, aprendizaxes e futuro persoal. Empezamos outra vez contigo, Tito. Bueno, pues yo creo que una experiencia internacional puede ayudar mucho para un futuro laboral. Porque desenvolves habilidades moi valoradas, autonomía, adaptación, comunicación. E tamén ás veces apréndese máis vivindo certas situacións reais que en algunhas clases teóricas. También ganas mucha confianza en ti mismo. A coñecer outras formas de traballar pode abrirche a mente e incluso cambiar os teus plans de futuro. Eu penso que estas experiencias poden marcar bastante a unha persoa. Ahora, por último, vamos facer unha reflexión final. Raúl? Bueno, despois da charla, eu sí que me animaría a participar en algunha experiencia Erasmus Plus. Yo también, creo que sería una buena experiencia para crecer personalmente. Eu creo que o que máis me gustaría sería deixar aquí a familia e as amizades durante tanto tempo. Pero ao mesmo tempo tamén sería o máis emocionante, coñecer xente nova e vivir algo diferente. Yo recomendaría este tipo de experiencias a otras personas jóvenes porque pienso que pueden aportar muchísimo. E tamén creo que saes cunha visión máis aberta do mundo e de ti mesmo. Pois nada, ata aquí o noso podcast, esperamos que vos gustase e tamén que vos anime a informarvos máis sobre Erasmus Plus, o voluntariado europeo e o Corpo Europeo de Solidariedade. Gracias por escucharnos. Ata a próxima!